Pasear estes días polo casco antigo e disfrutar da iluminación e a decoración de Nadal é xa un atractivo máis dos encantos da vila. Son moitas as persoas, tanto veciños como visitantes, que se achegan ás diferentes prazas e rúas a fotografarse, para deixar así unha imaxe para o recordo. Aínda así, unha minoría parece non estar moi de acordo con isto e dedícase a destrozar ou roubar parte destes elementos decorativos. É o caso de parte do alumeado das árbores da Alameda, que desapareceu, como tamén lle pasou a un dos renos existentes nos xardíns de Felipe de Castro, ou a varias decoracións das tendas do Cantón. Ao longo destes últimos días podemos comprobar como eran sustraídos determinados elementos desa decoración navideña e esta é unha práctica que se ven repetindo xa dende fai varias semanas no relativo ao mobiliario urbano que sufre desperfectos ou deterioro como consecuencia de actos vandálicos. Ante a gravidade dos feitos, dende o Concello apelan á responsabilidade, facendo tamén unha chamada á colaboración veciñal para tratar de identificar os posibles autores. Pedimos, unha vez máis, responsabilidade e colaboración aos veciños. Tamén adotáronse unha serie de medidas de cara á identificación de algúns deses vándalos, puxos a disposición da Fiscalía de Menores e tamén do xulgado de primeira instancia en base ás persoas que foron identificadas participando nalgúnha desas feitorías ou actos vandálicos. Este tipo de comportamentos incívicos representan un importante gasto para as arcas municipais, que agora deberá repoñer ou arranxar todos os elementos danados. Eses desperfectos supón un custe para as arcas municipais que repercute nos petos de todos os veciños e veciñas da localidade e, independientemente das medidas que se poidan adoptar dende o Concello, é importante que sexamos conscientes de que hai que disfrutar respetando o mobiliario, respetando a ornamentación, que se pode pasar ben sin necesidade de danar ou deteriorar ese mobiliario.